Este convenio, un convenio moi querido para a Deputación de Pontevedra, porque a nos gustannos moitos proxectos que teñen que ver coa recuperación do espacio público, con facer que as vías que estaban pensadas para os vehículos se transformen e pasen a estar pensadas para as persoas. Neste caso se trata dun proxecto da mellora da Rúa Vázquez dende o entronque coa Rúa Sergio Iglesias Pazos ata o entronque coa Travesía Vázquez. É un proxecto moi potente porque o ámbito da actuación é de 4.255 metros cuadrados, por lo tanto, é unha importantísima transformación de un gran espacio urbano, non? É un proxecto que ten unha inversión moi potente, máis de 892.000 euros, e a Deputación pois aporta casi 597.000, non? Estou moi agradecido pola parte de Deputación, dixo non sempre, Tomei moi agradecido que me efectivaron deste proxecto, que é un proxecto para nós moi, moi importante, e ojalá poden facer moitos máis traballo destes de poder axudar aos concellos. Que se eu estou en cruces, teña seguro que lle vou agradecer moito. Eu me sinto moi contenta, verdad, de que teñades optado, non, por este proxecto de recuperación do espacio para a xente, que ademais tamén vai facer que Vila de Cruces este máis fermoso todavía do que xa está, e a xente que nos veña a visitar se atope con povos fermosos, con povos inclusivos, que poidan percorrer camiñando, que os poidan desfrutar.